Bueno, bo día. Fai un rato estive reunida con unha asociación de vivendas turísticas falando de que vivimos nun paraíso e que temos que manter ese paraíso, que o turismo que temos que promover ten que ser sostible e é imposible que haxa un turismo sostible se non hai actividades vinculadas a ese turismo que tamén sexan sostibles. E se hai algo que é sostible, tanto para a saúde das persoas como para os entornos onde se desenvolve o deporte, non? Cada día máis a xente, cando elixe un lugar que ir a coñecer, que ir a disfrutar, quere ter experiencias, non? Quere participar activamente no espacio ao que vai a facer turismo. E a cultura e o deporte estánse a convertir en dous elementos claves para atraer ese turismo non masificado e sostible polo que aposta a Deputación de Pontevedra. Nos levamos moito tempo promocionando diferentes actividades deportivas, non? Moi ligadas ao que demanda a xente, tanto a nosa propia xente como xente que ven de outros lugares, non? Como a Epic Race, a BTT Bicicleta de todo terreo, a Costa Atlántica BTT, a Triple Corona, natación en aguas abertas, a Trail League, 3 probas de carreira por montaña, 4 picos, tamén BTT, ou a Gold River Race de piragüismo que comenzamos a patrocinar este ano. E, certamente, Gorka levaba tempo, porque Gorka está todo o día facéndome propostas, cousa que me gusta e me agrada moito, porque creo que a administración pública ten que ser propositiva, non? Levaba tempo dicíndome que tiñamos que participar no verán deportivo, non? En actividades deportivas que se realizan en praias, non? E a min soábame moi ben, non? Estivemos falando non só de que permiten que haxa un número moi importante de participantes, senón tamén moita xente que vai a disfrutar o deporte nas praias e, polo tanto, que iso tamén move a moita xente, non? Hoxe me acompañan para presentar este proxecto que vai a ser un máis dos que patrocinamos ligados ao deporte, Marco Casal, director deportivo da Federación Galega de Tenis, Alberto García, responsable de comunicación da Federación Galega de Voleibol, Begoña Montenegro, do Club Tenis Praia Bigobao, 7º posto no recente campeonato de tenis praia por comunidade, representando a Galicia. Pronto estaremos nos postos primeiro, segundo e terceiro, porque os galegos e as galegas, cando nos poñemos a estas cousas, pois vamos, que non hai que nos pare, sobre todo a elas. Daniel Arosa, concelleiro de Deportes de Sanxenxo, bueno, eles tamén son moi bons, Margarita Caldas, concelleira de Deporte de Pollo, e Luís San Román de Nigrán. E tamén está Marina Vidal, concelleira de Educación de Nigrán, e a máis unha grande amante do deporte tamén. Educación e deporte están claramente vinculados. Aida Pérez do Voleibol Praia Vigo, campeona galega de volei praia en 2018 e 2019, que vos decía eu delas. Enrique Herrera, pioneiro do futbolei e fundador da Asociación de Futbolei, que representou a España no primeiro mundial desta modalidade, que se celebrou en Brasilia en 2003, facendo parella con Ramiro Amarelle. Quería nomear a toda a xente que me acompaña, porque este é un proxecto colectivo, é un proxecto coral, onde participamos moitas persoas, non só da administración pública, das entidades locais, senón das federacións deportivas e da empresa que organiza evento global, non? E, polo tanto, son deses proxectos que na Deputación de Pontevedra
nos gustan moito porque suman moitas vontades para construir provincia, que no fondo do que estamos falando, non? Construir unha provincia que xa é única porque nós temos un paisaxe, unhas praias, un interior, uns montes, uns ríos maravillosos. Temos unha xente moi creativa e valiente que ten capacidade de xenerar actividades, neste caso vinculadas ao deporte. Temos unha grande cultura, unha grande historia, temos a moi boa xente que é moi importante, temos a mellor gastronomía do mundo e os mellores viños blancos do planeta. Estou presumindo moito, pero creo que non exasero nada. E hai moita xente que, consciente deso, pois promove o espacio público para crear experiencias, que a fin de contas é o que buscamos todos os seres humanos, ter experiencias. E eu creo que este proxecto de verán deportivo é un moi bo proxecto, que estou segura que vai a crecer moito, que agora comenzamos levando aos concellos que os están aquí representados as actividades, que haberá que ampliálas sen ninguna dúbida, porque que no espacio público pasen cousas, que nas praias pasen cousas, que fagan que a xente, ademais do tradicional, poida divertirse, poida disfrutar, poida tamén relacionarse, sociabilizar, pois nos parece que é unha gran idea. E se podemos convertirnos nunha provincia referente de todos este tipo de deportes que se desenvolven nas praias, na zona costeira, pois será moi interesante tamén e seguro que debemos ter esa ambición. Así que moitas grazas a todas e a todos por compartir, por traballar conxuntamente, e eu animo a xente a que siga moi de cerca todas as datas onde se van a desenvolver este verán deportivo en cada un das praias que aparecen en cada un dos concellos, porque van a vivir momentos inolvidables, é dicir, van a estar alegres, é dicir, van a ser felices. E se sempre precisamos eso, despois desta pandemia que tanto nos ten feito sufrir, moito máis que nunca. Así que imos a encher de vida as nosas praias, de vida, de deporte, de disfrutar tamén apostando por actividades humanas que tamén favorecen a saúde, que tamén ten que ser un compromiso social e das administracións públicas. Así que moitas gracias, e agora pois van a ir intervindo diferentes persoas de as que nomei para, bueno, pois ir contando aquilo que consideren e ampliando esta información. De verdade, moitas gracias. Quen vai a falar agora? Sí, Marco. Bueno, nosotros la verdad es que estamos encantados con la evolución del tenis playa y queremos agradecer fundamentalmente a la Diputación de Pontevedra y a los concellos que van a organizar las pruebas de tenis playa, y que gracias a ellos pues podemos organizar el circuito de tenis playa, que ya comenzó en el año 2019, que el 2020 por desgracia no se pudo organizar por tema de COVID. Y la importancia de la provincia de Pontevedra en este circuito, porque de las 5 pruebas, pues aquí se organizan 4 de ellas. Y bueno, estamos muy contentos con la evolución de tenis playa, porque tanto a nivel internacional con el circuito ITF como a nivel nacional con la Liga Mafre está teniendo pues un impacto bastante importante. Y desde Galicia pues no somos menos, porque queremos apoyar este deporte, y sobre todo de la mano del club de Bigobao, con Begoña y con Pelayo al frente, que antes no lo dijo, pero Begoña ya fue campeona de España de tenis playa en el año 2020. Pues eso, estamos encantados, y también pues agradecer a Juan de Verán Deportivo, porque gracias a él pues podemos este año organizar este circuito. Muchas gracias a todos y nada, nos vemos en las playas. Alberto. Bueno, buenos días a todos. Muchas gracias por recibirnos aquí.
Soy Alberto García, de la Federación Gallega de Voleibol, y nada, simplemente agradecer la colaboración tanto de la Diputación como de Verán Deportivo, que es una organización con la que llevamos trabajando muchos años y esperamos seguir trabajando para fomentar el vóley playa, que es una actividad que queremos recuperar después de la pandemia. Del año pasado no pudimos llevar a cabo ninguna competición, entonces yo creo que quedó un poco demostrado lo que es la importancia de la cultura y el deporte en estas épocas, y a partir de aquí, pues eso, queremos también agradecer un poco a los concellos que nos van a dar cobijo durante este circuito, que sumado al calendario bastante completo que tenemos de vóley playa para este verano, esperemos que la gente disfrute, que la gente participe, que la gente vaya a las playas y que tenga su momento de ocio y de diversión en el verano, y un entorno privilegiado como son las playas de Galicia y de la Diputación de Pontevedra. Gracias. Ola, bo día. Eu son Begoña Montenegro, represento ao Club Tenis Playa Vigo Bao. Acompáñame Aida, do Volei Playa Vigo. Non deixo aparte tamén a Quique Enrique Herrera, do Futbolei Vigo. A ver, eu, en representación do deporte que practico, agradezco enormemente a Diputación, os concellos, e evidentemente a Verán Deportivo, porque en coordinación fan posible que podamos participar nestas probas que son importantísimas para os deportistas, que solemos viaxar adiante e vemos que na nosa terra se está facendo un circuito importantísimo para nós. Que se faga na provincia na que eu vivo é o mellor de todo, porque, bueno, 3 probas de 4, 3, da igual. O importante é que estamos aquí, que queremos participar, que promocionen este deporte para todos nós é importantísimo. Polo que agradezco enormemente que non deixe desde o lado deporte na praia, disfrutamos moito, atraemos xente e, como decía, conseguimos que a xente nos mire e quera practicalo e quera disfrutalo connosco. Así que moitas gracias a todos por esta oportunidade. Sansenso. Bos días a todas e a todos. Son Daniel Aroso, concelleiro de Sansenso de Deportes. Teño tantas cousas que dicir que non sei por que vou empezar. A primeira, agradecer a Carmela por a hospitalidade que nos brinda, a Gorka tamén por estar sempre aí apoiando o deporte na nosa provincia. Como ben decía Carmela, a nosa provincia non é porque vivamos nela, pero é un espectáculo en sí. Temos as mellores praias, temos un paraíso, nada que dicir, algo que velo, temos un paraíso. Este ano, pois, dentro da normalidade que nos toca vivir, co da pandemia, pois apostamos un pouquiño, temos os nosos máis e os nosos menos con Juan Carlos, porque sempre hai o tira e floxa ese, pero de deporte con contacto, deporte sin contacto, seguimos no tema. Desde Sansenso apostamos pola seguridade e apostamos por facer o deporte sin contacto este ano, para levar a normalidade un pouquiño máis a seguridade ás praias. Como ben sabedes todos, Sansenso ten 17 bandeiras azuis, temos que manter unha seguridade nelas e manter un verano positivo. Despois, o tema do deporte turismo, relacionado todo, entre Concello e Diputación, sempre hai boa sintonía, e levaremos a cabo esta e moitas iniciativas máis que nos propoñan. Pouco máis, quero agradecerlle tamén aos clubes e ás federacións que participan tamén nestes eventos, e animo a toda a xente a inscribirse e a participar no Verán Deportivo 2021, tanto no noso Concello como nos que organizan. Moitas gracias a todos e hasta o vindeiro ano. Bueno, que tal, bo día? Pois eu son Marga Calna, son a concelleira de Deportes do Concello de Poio, e, como non, primeiramente agradecer a Deputación, a Presidenta, ao Deputado, que se sumen a este tipo de iniciativas como son o Verán Deportivo. Decir que dende Poio, para nós o obxectivo do deporte é primordial, o obxectivo de ampliar o deporte a etapa estival e, sobre todo, levar o noso deporte das diferentes instalacións aos diferentes areiros do noso Concello, porque Poio non deixa de ser un concello turístico. Realizar actividades como o Verán Deportivo, dende logo, é unha aposta, primeiro, polo turismo sostible, por a dinamización das nosas praias e, sobre todo, polo impulso do deporte nas épocas estivais. Nos levamos eu o comentaba con un dos organizadores, a anos apostando por esa iniciativa, co cal é moi grato que agora se sume e se conxugue todo o que é a nivel provincial
especial os diferentes concellos, bueno, pois que temos vou dicir a sorte de poder ter as nosas praias ou a nosa costa, pois levar a cabo estas actividades. Nos moi contentos de poder volver a coller este tipo de actividades. O ano pasado a pandemia provocou que tiveramos que parar todo o que era o deporte, entonces para nós é moi importante pois que o Concello de Poio se siga definindo, sobre todo por a aposta deportiva que fai. Entón, bueno, pois moitas grazas a todos o que facedes posible, concellos, e, bueno, e como non, pois tamén a Deputación de Pontevedra, pois darnos a oportunidade de poder colaborar para incentivar inda máis o deporte no verán nas nosas playas. Moitas grazas. E agora, Nigrán. Hola, son Luis, concejal do Ayuntamiento de Nigrán. Este evento nós temos feito máis veces, pero, bueno, hasta incluso o ano pasado, coa pandemia, o fixemos. Nós xa somos conocedores do tema, pero, bueno, eu teño que agradecerlle á Diputación porque uniu os ayuntamientos que hasta ahora non estaban unidos para facer un evento deste modo, que é un evento para xogar na playa, para que a xente disfrute, que o ano pasado o fixeron pero non disfrutaron, porque pola pandemia estaba como está todo, como sabemos dos ayuntamientos, e teño que darlle as gracias á Diputación, a Borja, porque foi o que levou a iniciativa esta, me parece, e, bueno, darlle as gracias moi grandes a Juan e a Diego, que Diego non está aquí, pero tamén son dos colaboradores, donde insisten, queren facer, pero eu estou agradecido porque na playa queremos deporte. E somos un ayuntamiento, non é por nada, sin faltar o respeto a ningún, pero que temos as mellores playas. Que temos as mellores playas porque temos o mellor clima, lo siento, pero... E nada, agradecerlle a Carmela moito, porque Carmela é moi maja. E nada máis, gracias a todos e que sala todo ben. Bueno, eu non podo rematar este acto dicindo o mismo que o concelleiro de Nigrán, porque en Sanxenxo hai as probas maravillosas, en Poio maravillosas, en Nigrán maravillosas e en Cangas maravillosas. Non pode estar aquí o concelleiro de Cangas porque tuvo un asunto familiar de certa gravedade, pero para que quede claro, que vai a pasar este verán na provincia de Pontevedra? Pois que vai haber un verán deportivo en Sanxenxo, Poio, Nigrán e Cangas. Que haberá competicións de volei, porque eu non o contaba para que o contara alguén. Pero claro, aquí viñeron a presumir dos seus concellos, cousa que eu entendo e aplaudo. Haberá competicións de volei praia, futbolei e tenis praia. Disciplinas para practicar nestes espacios ao aire libre, en parella e sen contacto, como comentaba o concelleiro de Sanxenxo. En modalidades femenina, masculina e mixta, é dicir, tamén sostible humanamente, as mulleres competindo cos homes, e ademais mixta tamén, que a min me gusta moito o deporte mixto, pero moito, me parece que se avanza moito facendo deporte mixto. O requisito é ser maior de 16 anos, o sea que a presidenta da Deputación non pode participar. Cada fin de semana haberá dúas competicións, unha para persoas federadas e outra dirixida a amateurs. O calendario será en xullo o 10 e 11 en Nigrán, o 17 e 18 futbolei en Sanxenxo, 24 e 25 volei praia en Sanxenxo, 31 de xullo e 1 de agosto tenis praia e futbolei en Cangas. En agosto, o 7 e 8 volei en Poio e o 14 e 15 tenis praia e futbolei en Poio. E, ademais, que a xente saiba que as persoas que compiten de xeito federado suman puntos nestas probas dentro do calendario de cada disciplina deportiva e, polo tanto, que, ademais de disfrutar, participar, pois tamén é un instrumento para ir sumando puntos, que ten tamén un grande atractivo e tamén permite que persoas
profesionais de altísimo nivel participen en todas as disciplinas e, polo tanto, a xente que as este vendo van a disfrutar moito porque estamos a falar de xente de altísimo nivel que vai a participar. Así que xa saben, collan unha senda, apunten e váyanseme movendo todos estes días por cada un dos 4 concellos. Falaremos, porque para o ano que ven haberá, e seguramente os melloraremos, porque o obxectivo, decía, e con isto remato, temos que ser a grande referencia de toda Galicia, desde logo, e de toda España. Por que non de ter o mellor verán deportivo, ser unha grande referencia. Moitas gracias a todas e a todos, e agora imos a facer unha foto de familia que xa está de protocolo dicíndome que mire para ali, imos a coller todos os cartéis para facernos unha foto para que a xente entre nas redes e poida ver cales son os días onde se desenvolve cada proba.